Decidir apecharme la casa o mayor tempo posible e non ver nunca máis a ningún dos dous. As desgracias sumábanse, e o meu descubrimento do que podía haber entre eles engadíase un cambio de tempo tan inesperado como desagradable. Ainda por riba, entre as sombras descubrín unhas ramas que retrataban admirable e fielmente o rostro de David. Ou polo menos iso foi o que me pareceu nun principio, porque despois, e para miña sorpresa, era evidente, era incontestable, que o perfil que as follas debuxaban con a brillante nitidez era o rostro de Eli. Esa extraña coincidencia acompañoume, feríndome cunha ferida que ao mesmo tempo, como unha tolemia, me consolaba durante o meu longo insomnio. Todo comezara había unhas dúas semanas, cando aínda nada presaxiaba a tormenta, e aquel pazo reconvertido ao turismo rural semellaba o lugar idóneo para os meus desexos de tranquilidade e aillamento. Bos días. Bos días. Teño reservada unha habitación a nome de Daniel Paz. Non se lembra de min? Fun alumno seu durante un ano na facultade e na escola de teatro. Fermín Couto. Ah, sí. Diso hai... Haberá uns tres anos. Brecht, Sartre, Beckett... Todavía me sen a acompañar. Alégrome. Lembre que entón iniciaba vostede unha nova clase que chamaba pragmática. Había que saber adaptarse á realidade. Era un contexto moi determinado. E con algúns matices. É certo. Estoulle moi agradecida aquel curso. Todo o que me aprendeu resultoume moi útil. Fago bastante ben o meu papel, manteño unha certa distancia con él. De feito, non o represento as 24 horas. Se quere, poderíamos proseguir as nosas conversas en calquera momento. Témome que vou necesitar todo o meu tempo. Viñen a descansar e a traballar. Benvido. É un prazer telo connosco. Oxalá que disfrute dunha estadía moi agradable. Gracias, seguro que sí. Instalárame naquel lugar, en parte intentando esquecer unha muller, pero tamén e sobre todo, para cumprir cun encargo que dubidara moito en aceptar. O cabo, lonxe de ser unha experiencia pasaxeira, acabou sendo para min o inicio dun decisivo cambio profesional e económico. Mais a pesar das exixencias desta ocupación, todos os meus sentidos seguían tendo saudade daquela muller. Tal saudade non semellaba sen embargo incompatible coa tarefa de esbozar uns lucrativos chistes que meses máis tarde serían servidos envoltos en aplausos. Sentíame moi ben naquel lugar. Era como comezar unha vida nova e non sentía ninguna culpa polo rumbo que estaba tomando. Alternaba sesións de traballo cos paseos, dous pola mañá e outros dous pola tarde. O primeiro daba por un próximo pequeno e fermoso outeiro o que nunca me cansaba de subir. O segundo, antes de comer, transcorría a Tavila. O terceiro e primeiro da tarde era polos arredores do pazo. E o derradeiro do día, pola beira dun magnífico río que estaba moi preto. E este ritmo érame moi propicio, tanto para ir aliviando o recordo da que non quixo ser a miña musa, como para escribir coa debida concentración o encargo que finalmente aceptara.
Nada perturbaba la situación. Nada amenazaba con trastornarla. O encuentro de algún conocido que pudiera distraerme. Tería roto a armonía alcanzada y teríame empurrado a marchar. Buenas tardes. Buah. Perdón que o interrumpa, pero ¿sabe de dónde ven esa música? Se me haya abierto, pobo de ahí en frente. Ahí será. ¿Están cos festas? No, señor. No pueden ser las festas porque las festas son en agosto. Será otra cosa. ¿Por dónde podría cruzar el río para ir a Talí? La ponte está río abajo. Muy longe para ir a andar. Si tuviese usted de coche, podría ir por la estrada hasta toparla. Si tivese una barca, podría pasar por aquí mismo, por lo paso de nena. ¿Cómo di? A esto llaman yo paso de nena. No me podría pasar usted de otro lado. Si dejara de pescar, podría levarlo. Será causa de dos minutos. Puedo compensar yo. ¿Y luego cómo vuelve? Yo estoy muy ocupado y voy río abajo. Por eso no se ocupe, ya me arrancharé. Puedo dar 500 pesetas. ¿Quiere que pase a otra beira? Sí, eso quiero. Oye, puedo volver cuando queira, ¿eh? Yo estoy aquí casi toda la tarde. Ahora, como ya no hay que pescar, tenemos que reconvertérmonos al sector servicios. Dijeron en la televisión. No sé cuándo volveré. Cuando queira. Estoy aquí toda la tarde. Estupendo, de acuerdo. Estaré también un poco por la noche. Si no me ve, a subir fuerte, y ya veño. ¿Sabe a subir? La paz sea contigo, hermano. Es que tengo espíritu. Veña. Déjame aportar la cara, déjame aportar la cara, déjame aportar la cara. ¡Senta! A ver, aquí estamos aquí. Una noche no muy niño. Una noche no me nada. Una semana niña entera, una semana niña entera, una semana niña entera. Hoxe ten prioridade a despedida de solteiro. Ah, trátase disso. Así se entende o romanticismo das canzas. A camaré. Ah, no. Que mago. Pois se Mahoma non vai a montaña. Unha cervexa. Unha cervexa. E li trasnos unhas cervexinhas. Como te pillé no prado, como te pillé más veces. Eche de metiendo corpo, eche de metiendo corpo, eche de metiendo corpo, era para no me deses. Ay, la, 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 la.
va a tocar el vaso. Saúde. San Antonio. Con la noche. Santo que no bebe vino. Dame fuerza, no carajo, dame fuerza, no carajo, dame fuerza, no carajo, como porco no vino. Ay, la la la. Finché ancora non te fondo, e ancora fondo te. Se ho caraggio e pequeño, pues cuidalos desde aquí, os amigos de Noibo, te semellan humanos. Ainda hai xente que casa. Dun xeito ou doutro, todo o mundo. As noites de inverno sonche moi frías. Éche moi duro ver a televisión só. Pero que é exactamente o que estás escribindo? Ben, son uns guións para unha comedia de situación. Realismo televisivo, personaxes tópicos en situacións tópicas. E non che dá vergonza facer iso? Desde logo que non é o que máis me gusta facer. Pero é unha experiencia. É un xénero totalmente distinto a todo o que teño feito. E non é tan doado. Pagaranche unha pasta. Non me queixo. É un bo contrato, con posibilidades de venda a toda a Europa, o que aumentaría de maneira considerable a miña paga. Eu non podería participar nunha cousa así. Cando sexas tan bello como a min, faraste máis pragmático. Vostede non é bello. Eli, de 30 para arriba, todos son bellos. Pois a min non me parece bello. Eu son de actor. Ah, sí? Traballei nun grupo de teatro en Vigo e logo un par de anos en Londres. Agora preparome aquí. Estaremos aquí todo verán e despois seguramente marcharei a Madrid. Eu, a máis de dar clases na universidade, dirixía unha pequena escola de teatro en Santiago. Aborrezo as escolas. Eu son autodidacta. Abóndame cun espello para prepararme. É certo, non deixa de mirarse o espello. Non serás un deses do método. O meu método é estudiar e ensaiar. E representar ben os vos textos. Eu penso que a creatividade só pode vir da espontaneidade. Da vitalidade que un teña. Da intuición. Sen embargo, antes dixeches que te estabas preparando aquí. Sí, grabome cousas en vídeo, pero máis por facer exercicio que outra cousa. Non paro de improvisar, quero coñecerme. Verme como me ven os demais. Coñecerse a un mesmo penso que pode valer para tirar de ti o personaxe. A suxestión de seu irmán, el elevoume ao mirador. Un lugar do que David parecía moi ufano. Que agachado está, non? Teña cuidado cos toxos. Ui, perdón. Pois é isto. O personaxe existe fora de ti. Os que queren identificarse e vivilo desde dentro, en realidade rematan por traspasarlle os seus adentros ao personaxe. Os celos de Otelo desaparecen. Eso quedan os celos de David. Só me interesan os celos de David. E por outra parte, David non é celoso. David e Maiseu seguimos discutindo amigablemente. E aínda que a discusión estivo alimentada polo gran entusiasmo de David, xuvenilmente contradictorio entre os seus desexos de marginal pureza e a súa arela de ser un astro, e entre os seus desexos de aprender e o seu prurito de non ter ningún mestre, o que con máis precisión se gravou na miña memoria foron as actitudes e xestos de Eli. As súas distraccións e atencións empalidecían ou realzaban o interese da nosa conversa. Non nos imos convencer un ao outro. Non de seguida. Pero isto é só unha batalla. A guerra pode ser longa. Hai que ser intransixente. A enérxica inxenuidade de David espertábame gran simpatía. Lembrábame aquel mozo que eu fora. Pero non durmías.
Xa tes aquí o taxi. Boas noites. Sí, moi boas. Pero se non me avisa a rapaza, eu xa me ía. Pois imos. Están rompendo o reflexo da lúa. Como? Non sei que din que rompe vostede. O encontro cos dous irmáns resultaba agradable demais. E puña en perigo a miña arelada rutina. Cando me atopei pola noite na miña habitación, non me lembrei da muller das miñas penas. Intentei concentrarme nas miñas obrigas e fíxenme o firme propósito de non deixar que ninguén torcese o camiño que alí me trazara. Tomada esa decisión, durmín inmediatamente e acordei de moi bo humor. Hola. Hola. Queres tomar algo? Non, gracias, xa almorcei. Que fascina esta banda do río? Estiven pensando no que falamos onte. Creo que me interesa o teu parecer. Ainda que non significa que che dea razón. Hai que ser intransixente. Pensaba que quizáis a un académico como a ti gustaría llevar os traballos dun autodidacta como a min. De acordo. Hoxe pensaba tomar o día por meu. Como che andan os chistes? Unha oportunidade é algo que pasa. E xa está, ou a colles nese momento ou xa non a collerás nunca. Hai oportunidades que se repiten. Sí, pero xa non che é o mesmo. Sería outra oportunidade. E ademais, ou a colles ou non. Un IVA. Deixasmo probar. Toma. Eu, cando poda, compraré nun patio. Como? Tienes un fillo de puta, rapaz. Ven, ven aquí. Veña, ven aquí. Vamos. David amosoume algunhas das súas interpretacións. Se me llama moi interesado na miña opinión, pondome nun apuro, porque a verdade é que o seu ímpetu excesivo case resultaba cómico. Ademais de que sen faltarlle recursos, a súa arela de notoriedade acababa por estragar o sentido do que representaba. Que che pareceu? Ben, non o faz nada mal. Non sexas tímido e dime a verdade. En serio, tras ser autodidacta, non o faz mal. A ver, algo que non che guste. Algún xesto, algún movimento, non sei, a forma de vocalizar, algo. Ben, e xa que teimas, hai unha cousa que me renxe algo. O qué? Pero meu gusto, penso que exaxeras un pouco. Que parvada. Pero se iso é o mellor. É moi vital. Sí, e non. Hai veces que un murmurio ten máis forza que un berro. E hai que saber porse ao servicio do texto e non ao revés. Pero, despois de todo isto, é cuestión de plantexamentos. Non me moles. O que máis me interesa dun texto é aquilo que me pode servir de pretexto para sacar máis de min. Mira con que me sae. Ese día fixémonos bastante amigos. O suficiente para que lle contase as miñas coitas de amor. E él me explicara como a él e mais eli quedaran orfos e volveran a súa propiedade da vila por problemas económicos. Mira, tua irmá. Eli! A outro xa lle tería dado un infarto. Convido xa unha cervexa. Vale. Bos días. Dúas cervexas. Canto é? 300 pesetas. Gústame que se sinta libre. Cuidado. Quero que esqueza dos meus pais.
Hola. ¿Qué le fixeches a Daniel que está tan pensativo? Non, nada. Estará a pensar no seu amoriño. Así que vostede ten un amoriño. Todos temos. A to máis pobre. Agardad un momento. Podería darme unha poca de auga? Gracias. Pola dona dos seus pensamentos. Deberías facela baixar. ¿Sentamos aquí? Sí. ¿Qué? ¿Estás cansada? Non, pero Daniel sí. Eu, estou perfectamente. Sabía que ia dicir algo así. Miña irmá é meiga. É que son adiviña. Prestad atención. A que? Vedes, tamén sabía que se pasara ia voar. Eli, Daniel non che cree. Farei outra demostración. Agora vai pasar un tren por diante nosa. Iso sería a túa confirmación como adiviña. Vas querer algo máis? Non, gracias, estou cheo. De ovos e patacas. Estaría lo de verdade se a túa irmá non soubera facer outra cousa. Ja, ja. Non fagas caso, estaba moi boa. A pesar do que se di, non todo o mundo sabe fritir un ovo. De todas as maneiras, se lle sirve de consolo a teu irmá, gustaríame que viñese de xantar o pazo. Xa me da vergonza que convidede sempre vos. David, podes recoller a roupa? Cortacheste. Un pouco. Baila vostede moi ben. Sabes, estive pensando nos teus comentarios e creo que che vou facer caso. Teño unha idea para un vídeo e vou preparar unha grabación. Aínda que sexa só para que vexas que tamén sei facer o que ti dis. Se queres, podo axudarche a preparar. Non, non fai falta. Algo clásico. Sí. Por que non? Máis o teu gusto. Ocórreseme algo, pero non sei se usarás. Pide por esa boquiña. Hamlet. Que dís? Que tópico. Sabía que te ías negar. Non, non. Vou no facer. Xa o verás. Vou a casa de dona Luisa. Iso é en Vigo, pero aquí como te mañas? Teño uns 200 puticlús aquí na estrada.
Putas aparte, hay un par de rapazas Nabila que andan buscando guerra. ¿Ah, sí? E non che penso dicir o horario de apertura de viúvas ou casadas. Dona Luisa era moi amiga da miña nai. O seu home deixou nai moitos anos, enrolouse nun circo ambulante. É aquí. Ela nunca levou ben as mofas da xente da vila e non somos os únicos cos que trata. Eli está moi unida a ela. Eli! Eli! Hola. Xa está ben de dar llevar a dona Luisa, que xa é tarde. Toma. Figúrate que da muller dos teus pensamentos. Daniel marcha, veu para despedirse de ti. Entón, dalle a flor a él. Hola. Hola. Aquela noite, cando cheguei ao pazo, agardábame unha mensaxe da productora. Non tiñan novas miñas e querían que lles dera sinais de vida. Sentíame amolado comigo mesmo, porque se non conseguía dedicarme de cheo a escribir, a miña estadía no pazo non tiña ningún sentido. E, sen embargo, non podía traballar a pleno rendemento, nin tampouco deixar aquel lugar. Home! Bos días, David. Onde vas tan cedo? Pasa, pasa. Gracias. Bos días, Eli. Hola. Como vos tiña prometido, organicei unha comida. Debería tervos avisado antes, pero... Que va, cara, ayudo. Oxe tocábame cociñar a min. Que vos parece se antes nos damos un baño no balneario de Carballo, eh? Para ir facendo boca. De puta madre. Non podo. Ainda teño moitas cousas que facer. A xantar tes que vir. David e mais eu podémonos adiantar e pasar logo a recollerte. Eli pode vir soa. Ben, intentaré ir. Merda. ¿Qué? ¿Imos? No me vas dar lo de esquite. Espera. Déxame que recupere o alento. Eu que creía que estaba en forma. Eu adéstrome a conciencia. Un actor debe estar ben preparado para todo. Oxe, tes unha boa ocasión para aprender. Ben, imos seguir ou traeche unha cadeira de rodas. Veña. Xa recuperei os folgos suficientes para darche unha boa malleira. Ui, perdón. Pois eu aínda facía maravillas con esa. Supónse que isto relaxa os músculos. Non, non, non. Podería facerlle un par de buratos novos. Es un romántico. O carallo é a medida do amor. Carallo grosso ergueito, sí que no. Un maldito romántico. Con a esbabuxada, amo. Entón estás de acordo en que o actor debe supeditarse ao seu papel? Para nada. Non hai personaxes en actor. Sen as dúbidas de Daniel, Hamlet non existe. Para que exista Hamlet, Daniel ten o que saber de memoria e ten que sabelo representar. Hamlet dúbida. O actor non. Amosareiche que iso é o máis doado de facer. E verás que botar man da espontaneidade e a improvisación vai te levar ao máis manido dos clichés. Non é certo. É o someterse a un papel o que produce iso. Maldito infiel. Espero que a túa comida sexa mellor que as túas teorías. Unha das miñas teorías é que David teima con facer sempre o mesmo personaxe. O de David negando estar facendo un personaxe. É unha merda. Hola. Están vos os percebes? Moi vos. Espero que tamén vos guste o centolo. Home. E a ti, Eli. Esta pertence á xeración dos comeyogures e non sabe apreciar as cousas boas da vida. Máis viño, por favor. Moi ben. Trae a pan. Sí.
Este é un dos viños máis agrimosos que coñezo. Sí, a mí xa me está poñendo. Como non las imos apañar esta tarde, Daniel? O marisco é afrodisiaco. Pois cunha boa sexta. Pero non comigo. E ti, Eli. Que vas facer esta tarde? Eli está moi ocupada. Sí, con esta pata. Toma, proba isto. Como cas noces. Non remataches todas as tarefas? Sí. En realidade, a tarefa de Eli é interminable. Pois hoxe acabei. Nunca se me ocorrería pensar que soubeses coser. Hai moitas cousas miñas que nunca se cho correrían. Non, o que quería saber é se Eli ten algunha amiga para min. Que vai ter, co bruxa que? Si teño, dona Luisa. Para un apaño. Pois é moi simpática. Quen con vellas ou nenas se deita? Onde está o baño? Segundo saes á dereita. Non a molestaría. Por qué? Que tal estamos tentolos? Moi ben, gracias. Bos días. Hola. Onde vas tan cedo? Non sei. O mellor a casa dona Luisa, según me dea. Moi ben. Teu irmán está na casa? Sí, pero non te aconsello que o vexas. Está insoportable. E iso? Errastes? Non. É que está facendo un vídeo. O famoso vídeo do que falou contigo. Ajá. E que tal o leva? Pois non sei se ir velo. Non creo que lle guste. Non? Non vai querer que o vexas ata que estea rematado. Entendo. Pois, eu tampouco sei que vou facer. Que me miras? Nada. Aquel mesmo día xurdiu unha maior complicidade entre nós. Ensinámonos os nosos sitios favoritos. E por primeira vez, estaba só con ela. Sentíame contento e extraño a un mesmo tempo. Senta. Mira. É ali. Gústache. Así que é aquí. Sí, gústache. Sí, é perfecto para agacharse. Se non pasasen trens, claro. Só dous o día. Cando aínda quedaban mozos na vila, viñan aquí facer as súas cousas. É dicir que é un sitio do máis romántico. Desde logo. O domingo pasado botouse aquí unha muller o tren. Sabes por qué? Por qué? Por amor. É arrepiante. Daniel. Que? É que quero mesar, así que dá a volta. Como sabes que non mirarei? Pois porque es un carroza e coidas que es un cabaleiro. Tens razón.
Daniel, mira. Ven ver esto. Toma. ¿Qué? Un anaquiño de carne da morta. Veña, imos. A primeira entrega do meu traballo fora ben recibida, e tal como se tratara, moi ben pagada. Quixen entón facer uns agasallos a David e a Eli, en agradecemento pola calor da súa amizade e compañía. Crees que lle gustará a David? Seguro, pero creo que debes elexilo ti. Non miremos o prezo, eh? Por favor, envólvame este, para un regalo. Eli, mira, aí está o espello. Quédate moi ben. Crees que debo aceptar que me regales roupa? Non sería xusto deixarte sen regalo. Pero pareceme un abuso. Non sexas tímida. Imagina que xa regala teu irmán. Sendo así. ¿Qué te parece? A pesar de sus reticencias iniciais, Eli estuvo encantadora toda a velada. Nin trataba de disimular que para ella era una novedad estar en un sitio como este, nin azoraba a posibilidad de cometer algún error. Cada prato, cada característica do ritual de aquel lugar, gañaban a su curiosidad. E ainda lle quedaban folgos para brindarle as mejores atenciones o seu acompañante. Contame que é o que estás a escribir. Non é algo que mereza moito a pena. Contamo. Son cousas lixeiras, por dicilo dunha maneira afable. Mellor que sexan lixeiras e non pesadas, non? Ben, iso dá ánimos. Veña, coa fouto que eres para algunhas cousas, hai que ver o indeciso que te pos para outras. Ele está moi ben. Non lembro nada do que lle contei a Eli aquela noite, que fixo que lle narrara todos os capítulos que levaba escritos do meu serial. Pero a súa mirada, os seus xestos, volven unha e outra vez a miña memoria coa frescura dunha primeira lembranza. Gracias. Mellor lixeiras e non pesadas, non? Ele está moi ben. Contamo. Nin tampouco podo esquecer o desacougo que me causaban as súas breves ausencias. Gracias. Veña, coa fouto que eres para algunhas cousas, hai que ver o indeciso que te pos para outras. Ben, aquí separámonos. Fíxose moi tarde. David debe estar preocupado. Acompáñate a casa e así doulle o regalo a David. Deixo para outro día. Xa é moi tarde. Eli, se estamos a un paso, deixa que te chegue. Non sexas pesado. Teño moita presa. É máis rápido o coche que a ti. Quero chegar soa. Está ben, como queiras. Abur. Abur.
¿Vai vosted de velo seu amigo a súa moza? Non é a miña moza. No, me refería a moza do seu amigo. Non son mozos, son irmáns. Xa sabe como son as malas linguas. Como son? Son, pois iso, malas, malísimas. As cousas que chega a inventar a xente. Que cousas? Iso digo eu, que cousas. Pois ainda que semelle o contrario, hoxe pode caer unha boa treboada. Hay alguien en la casa. Veña, Eli. Eli, xa está. Veña. Non, non quero querer a ninguén máis que a ti.
só a ti e para sempre. Veña, Eli, cálmate, sabes que te creo. A ti só, a ti só. Xa, miña nena, xa. Marchei uns días ao monte. Non quería toparme cos irmáns. Ademais, o exercicio, o aire puro, sacaríanme do pequeno círculo obsesivo onde me metera. Polo menos iso cría. Porque o caso é que de súpeto todo se me llaba desapacible e hostil. Tanto a paisaxe como aos seus habitantes. Vamos, veña. E se noutra ocasión o feito teríame desagradado, nesta alporizoume o constatar que o campo é un lugar imposible para permanecer illado. Daniel! Que tal? Non te lembras de min? Claro que sí. Que faz por aquí? Anda que ti. Que cabrón a clase de pragmática, eh? Que tal? A liberdade, e non hai outra, ainda que pareza un paradoxo, a aceptación do propio destino. Non deixei de preguntarme todos estes anos se ao final conseguiste estirarte un non aquela rapaciña. A da penca. Vexo que segues sendo de sempre. Aceptei o meu destino. Que faz? Agora dícome a restauración. Son axudante de cociña nun restaurante do pobo daqui abaixo. Pero non acabaches ou non segues? Non, nin acabei nin sigo. Sinto. Por qué? Alguén ten que cociñar, non? E eses? Buscan o resto do amor. Unha muller botou o río outro día. Un desengano amoroso. Como dicía unha vella, afogou con toda a razón do mundo. Estaba claro que aquel non era un día para a ledicia. Pero non hai un día que dure tanto que non chegue a noite. Aquí! O chegar ao pazo, esperábame unha nota de David laiándose da miña ausencia non avisada e pedíndome que non deixara de visitalo á miña volta. Daniel. Hola, David. Cando volviches? Esta mañá. Pásalle algo a tu irmá. Que eu saiba non. É o seu estado normal de trepidación. Que che deu para marchares así? Ganas. Como non avisaches? Menuda espantada. Onde estiveches? No monte. E facendo que? Nada especial. Pois que misterioso. Ben, estás disposto a enxergar a miña exhibición? A ver se che devolvo o mundo dos vivos.
Sou bien saudar. Teño traballo. E semella que ti tamén. Pero non tira xa, non? Sí. Venche ben quedar mañá no café consulado. Sí. Agárdote ás 4. Quero que interpretemos unha escena. Eu farei de mestre de actores e ti de alumno. Un papel que che será difícil interpretar. Só se teño que facer de alumno submiso. Non é necesario. Tes unha materia prima formidable, tes pasquía e mirada. Sabes dicir, aínda que tes que mellorar a voz. Pero iso como o resto dos nosos novos actores. Agora é necesario abrir as túas marxes, ampliar a túa experiencia e as túas técnicas. Con isto quero dicir que te estás amaneirando. Curiosamente, a espontaneidade na interpretación crea máis uniformidade que a peor das fórmulas. Como frase non está mal. Un paso para acabar coa arbitrariedade na interpretación é aplicar as mesmas técnicas de observación e arremedo que empregas contigo mesmo ou que te rodea. Pongo un exemplo. No senso máis sinxelo, no de coñecer os xestos máis cotiás, temo o exemplo de unha cafetería. Hai actores que din moi ben a Tirso, pero non saben pedir un café. Mira o camareiro. Como representan a Miranda parte dos actores os camareiros? Sempre limpando un vaso. Cando certo é que iso só fan cando anda un xefe preto. Ou aínda máis tópico, limpando cun pano baixo un cinxeiro cando chega un cliente. Cousa que poucas veces fan. Os servicios? Por aí. Hai camareiros que recorren o tópico máis cos peores actores. O primeiro que debemos ter en conta é que un camareiro é un actor no estreito escenario da súa barra. E o segundo é que a interpretación do camareiro, aínda que de xeito negativo, a tiñamos predecido. Isto quere dicir que as observacións arquivadas nunha memoria de estrada permiten a anticipación dos comportamentos. Dentro dun abano de posibilidades, coma no xadrez, podemos predicir o movimento do contrario e ter disposta a nosa resposta. Home, iso parece moi interesante para a improvisación. Sí, pero eu quero dar un paso máis alá. Un actor ten que ser quen non só de coñecerse, senón de reproducir e arremedar o que ocorre ao seu redor. Ata aquí, de acordo. Tamén pode predicir os comportamentos, como vimos. Pero para facer de verdade, con verdade, debe ser quen de influílos, de provocalos. Ese é o exercicio que diferencia un gran actor. Iso semella moi útil para andar pola vida, pero por que tan importante pro actor? Porque, David, se ti és capaz de establecer unha corrente invisible coa xente que te rodea, serás capaz tamén de establecela co público. Teóricamente está moi ben presentado, recoñezo, pero como se pode influir os comportamentos? Quero dicir, leválos onde un quere. Ben, sairemos á aventura. Fíxate naquela rapaza. Quizáis nos sorprenda. Non nos sería difícil imaginar a súa actividade e ata súas aspiracións. E iso é interesante. Pero o que de certo nos interesa é saber o que sente, o que anseia máis alá da súa conciencia. Como comunicar con ela? Mirounos. Quizáis non o volva a facer. Pero sabe que estamos a citar. De xeito subconsciente está atenta. Imos ver. Tes unha fermosa boca. Sabes que te miramos. Que miramos a túa fermosa boca. Gústame esa boca grande. Eses beizos carnosos. Sei que imos ben. Queremos ver máis cousas, encanto. Amosa non as pernas. Se as tiveses feas, non levarías esa saia. Que saque as bragas. Debes sentirte moi satisfeita do teu corpo. Tamén tes un peito bonito. Queres non lo amosar? Uns peitos altos, cheos, se asemellan duros. Tócaos. Veña, non te avergonces. Son moi fermosos. Tócaos para nós. Daniel, é abraiante. Quero que os toques outra vez. Tócaos outra vez, non te avergonces. E agora, achégate a nós. Lo ascentas. Gracias.
Se o instinto e a materia prima son fundamentais. Non son menos o estudio, o ensayo e a coordinación. E ter algo bo que representar. David, presento a Cha Paula, unha auténtica actriz. Fillo de puta. Só faltou que che quitara as bragas. Podes ensayar. Eli. Eli, ven. Hola. Quería falarche de Daniel antes de que volva a pasar o tren. Fumas? Ti es noiva de Daniel? Non, non é tan doado ser a noiva de Daniel. E ademais é perigoso. Por que? Non estarás insinuando. Non é doado porque Daniel é moi independiente. E ademais está moi solicitado. Non oíche falar das mortas do río e do ferrocarril e das aforcadas. Claro. É perigoso. Porque é imposible non quedarse colgada del. Non é un chuchameles, pero sabe contentar a unha muller. Sabe moi ben. É un pouco raro, non? Normal de todo non é o home. Os homes divídense en dous grupos. Os tenros e os machos. O que é unha cousa non pode ser a outra. O que é tenro non ten forza abondo. O que é macho, falta ya tenrura. Daniel é a excepción. A Daniel é imposible enganalo. Xa o sei. Daniel. Que? Podo quedar a almorzar contigo esta noite? Non. Eu? Ti, Eli. Apagalo. Non sei por que aínda me lembro daquel absurdo e curioso soño que me espertou de xeito tan súpeto. Aquela mañá atopábame na mellor das disposicións para retomar o traballo. De novo estaba en forma. Era evidente que David xa non me miraba do mesmo xeito que antes, despois da lección que lle infrixira. E sen exagerar, podíase dicir que a innegable simpatía que sentía por min engadírase un compoñente, por así dicilo, de respecto e admiración. Eli terá que proseguir os estudios. Eu non poderei dedicarme a ela como agora. Ata pensei en metela nun internado. Nun internado? E que vou facer? Eli non é tan fráxil como semella. Unha vez tiñana castigada no colexo por culpa dunha acusación. A monxa preguntoulle: a ver, nena, cal é o peor dos pecados capitais? Eli virouse cara a clase e dixo: o peor que se pode ser nesta vida é ser un acusón. Pero esa historia tamén amosa problemas de relación. Non sei. Eu vexo a moi apegada a ti. Desde que morreron meus pais, só conta comigo. Aquelo foi arrepiante. Eli fundiuse de tal xeito que me puxo medo. Semellaba que ia morrer de tristura. Nunca sai con rapaces. Di que non lle interesan. Penso que está á espera de alguén especial, o home da súa vida. Che que recites esta pasaxe tal e como declamei eu, con soltura e naturalidade. Pois ergue la voz tal e como acostuman moitos dos nosos actores. Sería mellor que dera os meus versos para que os vocearan por aí. Estaba inquedo por ver a Eli e animei a David a que seguise cos exercicios. A noticia do posible internado desacougárame dunha maneira tan repentina e absurda como os celos de días antes. Todos temos que buscar a templanza. Templanza que fai suave e elegante a dicción. Por que me recibiches con aquel riso cando volvín de miña excursión? Non sei. Porque me alegraba de verte. Xa. Porque te fuches entón. Ti tamén marcharas antes. Que fixeches? Camiñar. Quería estar só. A verdade é que foi unha despeita. Aburríaste sen nós? Sería por iso. Non te aburres comigo? Como un oso. Non é doado aburrirse contigo. Pero si acaba toda la semella disecada. Iso simboliza inocencia.
¿E iso? O amor ferido. ¿E iso? Iso é un calde. ¿Qué te gusta dunha muller? Que saiba subir polas murallas, que ría sen motivo, que saiba adivinarme. ¿E aquela muller que te gustaba tanto? Non sabía adivinarme. Non sabía adivinar cando tiñas ganas e cando non as tiñas. ¿Eh? Preguntábache en serio. Pois, en serio, o que me gusta dunha muller é que sexa inteligente, con sentido do humor, e que saiba adivinar iso ao que te referías agora. Imagínaste que pudésemos voar? Sí, non precisaría o barqueiro. Pero se te refires metafóricamente... Non, non me refiro a iso. Hai quen di que bastaría con non ter medo. Dame a man. Probamos. Ese fallamos. Repetimos. Que estaba a facer? Descuidaba o meu traballo por facerlle as beiras a unha nena inestable, alimentando quen sabe que sentimentos e todas as ilusións. Estábase a enamorar el e de min? Que pretendía el? Pásache algo. Tes mala cara. Non dormín. Que fixeches toda a noite? Pensar. Agora debería ser eu a que preguntase de que ris. Perdoa. É que non esperaba esa resposta. Podo saber en que pensabas? Moitas cousas. Vamos, contamo. Pois que quero facer algo que pague a pena. Non deixar pasar a vida. Tes tempo para iso. Pode ser. Pero Eliso, tes 15 anos. 15 poden ser moitos ou poucos. Depende dos anos que vivas. Estás cambiada. Non semella a mesma. Non son a mesma. Estás moi seria. A ti que te pon triste? Pois supoño que o mesmo que a todo o mundo. Non conseguir as cousas que quero, sentirme só. Ás veces, un pequeno inconveniente ou unha festa tamén poden entristecerme. E perder a xente que quero. Poríaste triste se morrese. Pero que cousas se che ocorren? Se segues tan fúnebre, vou ter que lerche un dos meus guións. Ás veces, imagino que vou morrer. Que imaginarás entón cando teña a miña idade? A verdade é que non me imagino cos teus anos. Pois estás eche poñendo cara de aboa, eh? De verdade é que non te aburres comigo? Só quero que mo digas. Xuro que non me aburro contigo. Advírtoche que para min unha promesa é algo moi serio. E para min tamén. A que non tiñas adivinado que nos ían poñar música? Pois sí. Agora ven unha máis lenta.
Por favor, pode deixar a barca a favor da corrente. Como? Que se lle importaría deixar que nos leve a corrente. Onde? Río abaixo. Vostede paga. Veña, Marisa, atendo, señor. ¿Qué quería? Una cervexa. Calquera cousa. Non chores, muller, que se perdiche lo mozo xa virá outro. Pero que o próximo non se vaya sen pagar. Todas estas dúbidas fixéronse máis angustiosas ou non podela ver o día seguinte. Eli estaba enferma. Pasara moi mala noite e precisaba repouso. Que me busca? Hola, buscábasme. Ti es Daniel? Sí. Toma. Daniel, preciso verte. Quero falar contigo. Poderías ir esta tarde, ás 5, á casa de dona Luisa? Por favor, non lle digas nada a David. Eli. Tes que levar a resposta. Sí ou non? Sí. Bueno. Daniel! Dixérome no pazo que te podía topar aquí. Preciso falar contigo. Trátase de Lisa. Non sei como dicircho. Di que está enamorada de ti. Será unha rapazada que non lle ha durar moito. Non parece. Toleou e vaime tolear a mí. Está esmorecendo. Non estarás exaxerando. Non, non exaxero. Onte pasou case todo o día deitada sen comer. Non se laiou, pero non se laia xa máis. Non me desacouguei, malia que a tarde tivo un pouco de febre. Esta mañá topeina sobre o chan, desfeita en lágrimas e tremendo de febre. Chamarías un médico. Botoume as mans ao pescozo e comezou a pedirme que a levase comigo máis a xiña. Que senón morría. Pero por qué? Tentei acougala, pero non parou de chorar. Nin co dos nosos pais a vir a chorar así. Explicoume que estaba enamorada de ti. E iso é a causa de todo. Nena. Ti non podes imaginar a intensidade dos sentimentos en Elisa. Como que non podo? Por que non a chamas, Eli? Confeso que non entendo por que se enamorou de ti desa maneira. Non o comprendo. Di que desde a primeira vez que te vi, se che cae unha cervexa por riba ou non sei que. Tal vez desde que morreron teus pais non tivo a protección que precisou. Pensa que até esa pouco. Que eu? Coitada. Estaría mal levado, pero sería moi precipitado. No. Se alguén tivese que marchar, sería. Pero Eli a ti... Claro que me gusta. Non sei. Estou moi ben con ela. E ás veces. Pero é unha nena. Aínda que non sexa exactamente unha nena. Alégrome por Eli que non sexas un buscaconas. Pero unha actitude apoucada tampouco vai resolver nada. Hai un momento recibín unha nota de Eli. Como? Sí, mandoume unha nota. Emprázame para esta tarde. Pídeme que de ninguna maneira che conte nada. Aquí está. Quererá despedirse ou declararse. En calquera dos casos, non se pode xogar con ela.
Hola, son Daniel. Vostede debe ser dona Luisa. Pase. Agarde aquí un intre, por favor. Pode pasar. É a porta do fondo, á esquerda. Pensei tanto que tiña que dicirche que xa non me sae. Tiven que contar ya nos a cita a David. ¿Cómo? Sí, e ti tiveche la culpa. Mira cómo estás. ¿Por qué tiveches que contar que estabas enamorada de mí? Teu irmán estaba moi preocupado. ¿Cómo non ia contar yo? Eu dixerache que non o fixeses. E ti? Ti a él si yo podes dicir e facer o que sexa. Pedinche que viñeses aquí para me despedir de ti. Que dis? Pedinlle a David que me levase de aquí e que me manda a estudiar fora, lonxe de Galicia. Só quería dicirche adeus. Mira, Eli, sería moi difícil que ti amais eu. Só quería dicirche adeus. Por favor, non chores. Por favor. Ya puede marcharse. Estaba poseído por una carraxe tremenda contra mí mismo. ¿Cómo ya pueden hacer ningún reproche, ninguna insinuación? Cierto que se me llevaba de tolos le va a vivir conmigo, o mismo comenzar un noivado con ella. Pero ¿por qué rachar un momento como que tiña rachado? ¿No lle faría así más dano? La idea de hacerle dano algún mortificábame. ¿El logo? Contouche algo. Non a vin. Non volveu. Non. Que pasou? Haberá unha hora que nos arredamos. Pero que ocorreu? A situación estábase poñendo moi romántica. Cortei con demasiada brusquedade. Fuise chorando. O mellor será que busquemos por separado. Nabila case seguro que non está. Andei por ali. Irei ata as ruínas. Eu vou cara ao embarcadoiro. Crees que Eli poido? Vémonos aquí nunha hora. Eli! De súpeto os meus sentimentos cambiaran.
Ya non tiña medo, nin fastío. Tiña remorso, sí. Pero aquelo que agora me latexaba dentro era case sen dúbida o que Eli sentía por mí. Sentíame outro, desafogado, aliviado. ¡Eli! ¿Onde estaba Eli nese momento? ¿Qué pasos tería dado? ¿Seguiría tremendo? ¡Eli! Só desexaba atopala e refacer aquel momento. Calquera timidez esvaecerase de mí. Eli, por favor. Teño que falar contigo. Elisa. A médico puso yo un supositorio para febre e vaille dar un calmante. Necesita dormir. Será mellor que ti tamén vayas descansar. Prefiro agardar un pouco. Non a podo ver só un momento. Esta noite non. Ten que repousar igual que a ti. De verdade que prefiro vela. Daniel, aquí xa non podes facer nada. Tes que dormir e imagínate, Eli. Eu debo facer o papel de irmán maior e de amigo asisado. Mañá la tricades con tranquilidade. Ven xantar e terala para ti toda a tarde. Tal vez teña razón. Hasta mañana. Nun primeiro momento lamentei non terlle falado a David do meu propósito. Pero despois alegreime. Debía ser Eli a primeira en oír esas palabras. Que clase de presuízo idiota ia impedirme amar a muller que amaba? E lembro que desexei que oxalá que Eli se sentise nos meus brazos mentres alevei do túnel a súa casa como eu unha barca. Docemente arrolado pola miña decisión. Cuántas cousas bonitas, cousas maravillosas. Lara, lara, lara. Ainda que case non durmira, sentíame ledo e despexado. Decidira non agardar o mediodía para ver a él. Así que merquei unha botella de champaña e algunhas cousas que eu sabía que lle agradaban especialmente a miña nena e dirixínme cara a súa casa. Aínda que non estivese restablecida de todo, contaba con que a miña decisión de unirme a ela
faría a mellorar. Buenos días. ¿Dónde están? Pues, señorito. Sí. Edith, refírese a Ostous Irmáns o Mozo e a Nena. Sí, ¿dónde están? Fóronse. Eu non os vi marchar, pero tiveron que irse cedo. Porque antes de despuntar o día xa estaba dona Luisa encargándome que viñese limpar. E non sabe onde foron? Non, señor. Sei que poñen a casa en venda, por iso xa lle digo que estou a limpar. A casa en venda? Iso mesmo foi o que me dixen eu. A casa en venda. Porque vostede deben ser amigo deles, non? Saberá que esta casa é unha herdanza dos pobres pais que se mataron nun accidente de coche. Ata logo. Abra, necesito falar con vosted. Teña. Deixoulle este sobre, Lisa. Agradecereille que non me volva a molestar xa máis. Antes mataríame que axudar a vostede. Abur, xa non nos veremos máis. Non me vou por orgullo, non. E que non podo facelo doutra maneira. Se onte, cando eu choraba diante túa, me dixese só unha palabra, nada máis cunha palabra, teríame quedado. Pero non a diseches. Polo visto, é mellor así. Adeus para sempre. Saín a estrada para buscaros. Cheguei ata Vigo. Desde alí fun ata Pontevedra e regresei ao Pazo. Durante 3 meses busqueinos en acougo por toda Galicia. Alternaba sesións de traballo coas de busca. Polas mañás daba voltas co coche. Polas tardes apostábame en lugares moi transitados ou visitaba algún teatro. Polas noites escribía. Máis tarde fun tamén a Madrid, Barcelona, Valencia e Sevilla. A condición de actor de David podía terme axudado a encontrar unha pista. Pero todo foi inútil. Inevitablemente inútil. Pasados algúns anos, afíxenme a idea de non ver nunca máis aquela nena. De aceptar o seu adeus como definitivo. Nunca cheguei a saber se David conseguira converter a súa afección en profesión. E resultábame imposible imaginar calquera actividade laboral para Eli. Ou representarme o seu novo aspecto. Sen embargo, o recordo de ambos volveu a saltar últimamente cada vez con máis forza.
Non sei se Eli vive. Non sei se aquela que nos deu a flor e que eu abracei estará apodrecendo baixo terra. Que foi de nós? Que foi daqueles días inesquecibles? Por que agora sinto que é imposible que se esvaecesen? Pero onde están? Onde estás, Eli? Que palabra teño que dicirche?